aquí a maioría da xente, pero en especial queremos agradecer a banda de Santa Cruz, aos membros que formamos a banda de Santa Cruz, porque este ano foi un ano, pois, alá polo mes de maio, pois fomos seleccionados para o certamen de bandas de Galicia, vamos traballando moitísimos ensaios, pois o traballo, cando se traballa moito, pois sale o fruto, e o fruto pois oleu ben, co primeiro premio que nos trouxemos para Santa Cruz, e todo iso gracias aos que estamos encima deste escenario, a moitos invitados que traballaron con nós, e a todos os que estades aquí sentados, a máis parte da maioría, e a moita xente que nos acompañou, pero eles quero antes de nada un forte, pero moi forte aplauso, por liderar o que vos ten moito merecido.